Aquí sempre se falou portugués e o español. Cando viñamos os portugueses, falábamos o portugués. E cando estábamos cos españoles, falábamos o español. En que se traballaba? Ir a vender cacharros a Portugal e garrafas. Era o que se fazia quando éramos vellas. Novas, que agora somos vellas. Porque as vellas mantemos os novos. Toda a fronteira, toda... Bueno, vamos a Guarda, vamos a Coimbra, vamos a Santiago de Compostela, que já estive, isso tudo, que já corri, e falava português. Aonde me falava o português, falava português. Onde me falava Os galegos tamén? Os galegos tamén falavam português, máis que o español, porque os galegos logo se coñecen.